chega o momento Ana Quiro. Atención porque chega o momento Ana Quiro. E é un momento moi entrañable para nós. Bueno, digo que noraboa a Finisterre, noraboa a todas as orquestras galegas por este verano magnífico que vivimos, de alegría e de festa. E agora chega un momento importante, moi entrañable para a gran familia da televisión de Galicia e eu creo que para toda Galicia, Joel, porque Ana Quiro amábamola a todos e seguimos amando a Ana Quiro, ese recordo maravilloso que nos entregou. Vamos a vivir dentro de un mes aquí, bueno, menos de un mes, ¿no? En Galicia, o Festival de Eurovisión de Inteligencia Artificial, vámoslo decir así, para que quede claro. E a nosa representante será Ana Quiro. É mesmo. Bueno, pues vamos ver a canción este ano que representará a Galicia, consecuentemente a España, porque é a única candidatura que hai de España, ¿no? Así que Ana Quiro, que soñou con ir a Eurovisión, estuvo a piques de ir a Eurovisión. A piques estuvo. Bueno, pues agora, de alguna maneira, vai estar. A ver, Joel, contanos, que é isto de Eurovisión de Inteligencia Artificial, que é o que imos ver, que o mellor será pasar a verlo dentro dun momento xa, pero é Ana Quiro, a que vamos ver é Ana Quiro, É un modelo artificial de Ana Quiro. Nos o que fixemos foi recuperala, estar de volta despois de 13 anos da súa ausencia e, sobre todo, para inmortalizar o seu legado e achegarlle ás novas xeracións, no? Que non coñecen este patrimonio musical que temos tan coñecido e tan querido. Vale, aquí, isto, digamos, para entendernos un pouco todo. Vos recabastedes datos, a voz, a forma de cantar, é dicir, digamos que é un traballo multidisciplinar. Todo iso, digamos, metiche de los en ordenador. Déxame falarlle. En ordenador se procesa todo iso e se hai algo innovador. Por exemplo, vamos escoitar falar a Ana Quiro algo que ela nunca dixo en realidad. Efectivamente, nos o que fixemos, e tamén grazas a esta casa, Televisión de Galicia, recollimos unha escolma de documentación de cando presentaba e tamén actuaba Ana Quiro aquí en Televisión de Galicia. Todo ese material nos alimentamos o algoritmo, o ordenador, como ben dixeches, e o ordenador interpretou, asimilou o timbre, a sonoridade de como cantaba, de como falaba Ana, e a partir de aí foi quen de crear, digamos, un modelo artificial. De maneira que se ti gravas, por exemplo, Galloso, son Ana Quiro e representarei a Galicia na Eurovisión da Inteligencia Artificial, ca túa voz, o natural, e suministramos iso ao ordenador, o ordenador vai ser capaz de aplicar esa máscara sobre o teu audio. De maneira que temos aí unha voz de Ana para ahora e para o futuro. Bueno, bonito é que os sentimentos están sempre no aire e vamos a concebir, no, que hai espíritus e que esos quedan aí e que o espírito de Ana Quiro esta noite vai nos acompañar. A todo isto tamén é importante que todo este traballo que facedes está consensuado coa familia de Ana, no? Para que a xente non pensa, coñen a imaxe de calquera persoa aquí, non. Efectivamente, somos un grupo de 12 persoas, somos enxeñeiras, técnicas, artistas, compositoras, e o que fixemos, sobre todo, o primeiro e fundamental era ter a aprobación expresa, firmada, asinada da familia de Ana Quiro, neste caso, de Carmen Quiroga, no? Que confiou, e dende aquí agradecemos todo o equipo PAM que confiara dende o minuto 1 neste proxecto que é experimental e de investigación e, sobre todo, con respeto ao legado da nosa Ana, no? Bueno, logo vamos preguntarlle a súa opinión á filla de Ana Quiro, Primeiro vamos a ver... Hombre, claro. Bueno, contanos, vamos a ir á escena, non, Esther? Sí, pero eu antes, se me deixades, quero preguntar como podemos votar, porque isto é un concurso, é Eurovisión, e eu quero saber como facemos para votar. Claro, a ver, isto é unha Eurovisión da IA e aquí podemos votar pola nosa canción e polas demais tamén, pero se votamos pola nosa canción, pois mellor. Por Ana Claro, Quiro. verdad? Entón, claro, se votamos a Ana Quiro, podemos facer ese voto, podemos votar en isoncontest.com dende este domingo 15 de outubro ata o día 30. Entón, temos tempo. E temos un gran peso, que é o 50% da decisión final de... Vale. A ver quen gana. Repite o enderezo onde temos que votar Aí, perdón, xa empezamos. Aí son S-O-N-G Correcto. Contest.com. Vale. Solo Aí con que estás. vote toda a xente que non está vendo un lugar, xa Pues veña, temos posibilidades. A ¿no? votar móvil. pola candidatura de Ana Quiro, que representa a Galicia este ano. Bueno, entón vamos ao escenario e vamos ver precisamente eso, a toda a recreación que fixestes e recuperación de Ana Quiro. Vamos para lá. Adiante logo.
Bueno, pois presten atención, porque... Van eles, bueno, non? Vamos, sí, bueno, sí, eles saben o camiño tamén. Tú dime. Vamos ter bailarís, temos tocadores... Claro, claro, isto é un equipo moi grande. Decían eles precisamente que era un equipo multidisciplinar, porque hai enxeñeros de informática. A parte informática e a parte artística, por así decirlo. Correcto, e a parte artística que son os que alimentan de alguma maneira os ordenadores, que os ordenadores solos non farían nada. Home. Que quede claro. Pois aí están combinando... Vamos ver. Arte e tecnoloxía. Arte e tecnoloxía. Vamos ver primeiro o que acontece, a ver se lles gusta a vostedes, e logo falamos coa filla de Ana Quiro, a ver que parece. A ver o veredicto da filla. Aí vamos a ir á parte do sentimento logo. Bueno, pois vamos aí con Florespiña. Florespiña, chamas a canción así, Florespiña. Novo tema de Ana Quiro. Vamos alá. Ti sabes, e eu sei, que somos e sempre seremos xente rexas como o toxo, teimudas como alecrín que a cada primavera volven volver os nosos montes. Mestura de espiña e flor, de esperanza, morriña e pranto. Por máis que nos queimen ou afoguen, por máis que nos asoballen coas súas teimas, por máis que nos sintamos como empuxados ao máis escuro da longa noite de pedra, habemos de agromar máis unha vez e habemos florecer na primavera. Pero como sempre foi, como a onte, hoxe, mañá. Imos sinxelamente a nos deitar, dormir e en silencio esmorecer. Nas nosas mans está. Criada na carrasqueira, aunque che son dan trostoxos. Criada na carrasqueira, tan sei bebe lo viño, como os mozos da ribeira. Tan sei bebe lo viño, como os mozos da ribeira. Criada na carrasqueira, aunque che son dan trostoxos. Criada na carrasqueira, tan sei bebe lo viño, como os mozos da ribeira. Tan sei bebe lo viño, como os mozos da ribeira. Por detrás dos coxos soltos, a rapucha naveando, entre silvas e chorismas, entre silvas e chorismas, caíron as verbas do outro. Veña que vai correriño, ganadino, tacatá, ganadino, ganadino, tacatá, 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 tacatá. Y de chacho corpo nenguina. Ganadino, tacatá, ganadino, ganadino, tacatá, tacatá, tacatá. Había que darlle unhas voces de riba da flor do toxo, e le dan a despedida. Se me deixaran cantar palabras eu daría, palabras eu daría. Ai, la, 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 Fantástico, Florespiña, a nova canción de Ana Quiro, vamos a decir así, por medio de inteligencia artificial que recreamos de novo aquí
o seu legado e o seu talento. Quen bailaba? Bailaba Roberto Fernández e Cris Rodríguez de Xacarandaina. Xacarandaina. E cantaba... Cantaban Sandro Outeiro e Camille Edwin Moncup. Nada máis e nada menos. Membros de PAM. Membros de PAM, que é o colectivo ese multidisciplinar que efectivamente, decíamos. pero hai moita máis xente de PAM que tamén hai que recordar. Que exactamente, que non están no escenario, pero que hai traballo, isto moito traballo que hai detrás. Bueno, chega o momento, María. Hola María, como está? Forte aplauso para María, filla de Ana Quiro. Boas noites, que tal estás? Boas noites, Galloso, boas noites. Ben, contenta, emocionada, feliz. Claro, exactamente. Que calificativo era? Contenta, emocionada, feliz? Está ben, non? Que vais se lle pode pedir a unha persoa? Como estás? Pois así. Bueno, volver de novo aquí ao escenario de Luar, poder estar coa tua nai outra vez. Escenario que nunca se marchou, claro, pero en fin. Que maravilla, Pois ti que a conocías moi ben, sabes perfectamente que estaría encantada de volver a pisar un escenario, volver a estar coa súa xente, non? Ela que ademais sempre foi tan, digamos, moderna, porque Ana foi moderna, anticipada ao seu tempo, sempre, feminista de pro. Correcto, exactamente. Tiñou todo. Sí, tiñou todo. E eu estou convencida que se lle deixaran un día imaginar, dice, seguro que algún día estarei por medio da inteligencia artificial, seguro que claro, salitaría a mesma. É que, de feito, iso tamén é a gracia, ¿no? De que a través da inteligencia artificial e sempre de forma respetuosa poder traer, neste caso, a Ana e poderla poñer nun contexto de que nunca fixo, ¿no? Claro. O sea, a idea era traer a esencia, pero tamén reivindicar esa nova Ana do futuro. Claro. Como podría ter sido, ¿no? Ela daqui. Como sería en 2023? Oye, sí. María, a ver, de todo o que hai nese traballo de PAM, que nos vai representar no Festival de Eurovisión de IA. Vale. De todo o que hai aí, a ti que che impresionou máis? O momento no que fala ao principio? Sí. Sí, posiblemente. Sí, absolutamente. Isto petouche no corazón, non? Sí. Porque... que imagínate, non? Sí. Sentir a súa voz de alguna maneira de volta, de novo, non? Claro, porque... Unha cousa é oíla cantar e outra cousa é que che fale. Sí, porque posiblemente emocionouche volver a escoitala de novo cantar, non? Sin duda, tamén. Sí, pero sobre todo falar impresionoume moitísimo máis, sí. E a imaxe, porque a imaxe tamén está tratada. Bueno, a imaxe é preciosa, non? Moi bonita. Bueno, Ana é moi guapa, porque é moi guapa, porque hoxe xa que temos aquí, moi guapa. Así que, claro, sí. No, eu cando a escoitei falar, dirá que, claro, non é como a ti, sentimentos que ti podes albergar no teu corazón, pero cando escoitei falar tamén foi un impacto. En principio, verdad? Sí. Pero positivo, un impacto positivo, que bonito. Sí, para mí tamén, positivo, positivísimo. Eu penso que a inteligencia artificial, de alguna maneira, si está ben tratada, que neste caso está, bueno, pues é unha forma de que pongo servicios da nosa lingua, ¿no? E a nosa cultura. Sin dúbida, neste caso, dende o respeto e con moitísimo agarimo, ¿no? Entonces non hai nada mellor para a familia, ¿no? Bueno, a familia toda ben, non? Sí, dime, Esther. No, que eu non sei se gañarán ou non, pero mira, solo con gañarse xa a familia de Ana Quiro, eu creo que xa podedes quedar contentos. Para mí xa gañaron, ¿no? Pero bueno, hai que empuxar isto, hai que votar, os galegos a tope aí, para que, imagínate, que Ana Quiro gañe Eurovisión. Exactamente. Ese primer premio, ¿no? Tan desechado. Claro que sí. A ver, recordamos, Joel, onde teñen que puntuar, onde temos que votar os galegos? Os galegos podemos votar pola nosa canción e tamén o resto do mundo perfectamente a partir do día 15 de outubro ata o día 30 na página web aisoncontes.com. Perfecto. Vale. Pues veña, anotado. Querida María, moita sorte. Dalle unha aperta grande a toda a familia, por favor, da nosa parte. Estamos desexando que algún día te veñas aquí e falar contigo, e estar contigo, vale? Moitas gracias, Galloso. Non me querías esquecer, antes de despedirme, de agradecer a todo o equipo, non? De PAM, principalmente a Xoel, que, bueno, tuvo un trato comigo en xeral maravilloso desde o principio. Non me quería esquecer de todos eles, que sepan que soy moi agradecida, moi agradecida. Gracias a ti, de verdad, que é un agasallo que vos teña gustado e que poder traer de novo a Ana, eso é o máis importante. Pues moi agradecidos por ese traballo.
Gracias, Galloso, unha aperta enorme. Un aplauso grande para María, filla de Ana Quiro, que esta noite está aquí con nos. Un aplauso grande. Vaya.